Cun fouciño podería tallar este arbusto para pasar. Se tivese un equipo de escalada, podería gabear por esta parede. Bo día, rapazas. Que queredes? Precisades aforrar un pouco máis. Moitas grazas, xa o tes na túa mochila. Deica logo! Xa é oficial, os animais escaparon da vila e da comarca. A enfermidade da árbore fixo que fosen buscar alimento a outro sitio. Tami foi detrás do noso canciño e aínda non volveu. Debe andar polo bosque perdida. Se a ves, dille por favor que volva. Se non che fai caso, que é moi desconfiada, cántalle a canción do canciño para convencela. Éche así. Eu teño un canciño e você ten dous. Regalaivos amores, Santo Antón deica despois. Meu corazón cando nos veremos, mando o rei que nos presentemos, miña nai. Eu teño un canciño e você ten tres, que se veu do monte Santo. Que tal? Como vai iso, rapazas? Mirade, xa que estades aquí, ao sur da vila deixei un día que viña moi cargado un tubo de ferro. É como unha chiminea. O que pasa é que esquecime del e agora medraron uns arbustos ao redor e hai que cortalos antes de poder coller. Se mo traedes, hei vos dar unhas moediñas. Que vos parece? Cun fouciño podería tallar este arbusto para pasar. Vou coller o fouciño. É un tubo de ferro enorme. Se cadra é o que quería o ferreiro. Vou gardar o fouciño na mochila. Oh, traédesme o tubo de ferro. Moitas grazas. Mirade, aquí tedes unhas moediñas a cambio. Parecía que comenzaba a sandar a árbore e o noso millo con ela, pero volveu empeorar. Está murchando todo. Non teremos nada que comer. Poderías traernos algo da colleita da granxa do teu pai? Pagarémoscho ben. Se non, imos pasar moita fame. Entretanto, seguiremos traballando e cantando, xa que estamos ben seguras que a música lle axuda á nosa plantación. Miña fociña corta por este panciño raro, que para ganar a vida cómpre ter moito coidado. Heiche dir a túa aceitura, heiche dir a túa segada, heiche dir a túa aceitura, que a miña vai acabar. Vou descansar un pouco para seguir máis tarde. Ei, e vós quen sodes? Non fai moito que cheguei á vila. Es Tami. Andas buscando o teu canciño. Díxonos tu pai que volveras para casa, por favor, que o can xa volvería el só. Non vos creo. Deixádeme, ata que o atope non penso volver. Non mentimos, ademais sabemos a canción que lle cantaba sempre. Ai sí, a ver, demostrádeo. Se superades esta proba da canción, fareivos caso. Eu comezo, e cando pare, dicidesme que palabra tocaba. Eu teño un Que é o que eu teño ou tiña? Un gatiño, un canciño ou un porquiño? Vale, imos ca seguinte. Despois xa che digo cantas acertaches. Eu teño un canciño e você ten. Cantos ten no principio da canción? Vale, imos coa seguinte. Eu teño un canciño e você ten dous. Regalaivos amores. Santo, demo ou rei? Vale, imos coa seguinte. Eu teño un canciño e você ten dous. Regalaivos amores, Santo Antonín deica despois meu. Vale, imos coa seguinte. Eu teño un canciño e você ten dous. Regalaivos amores, Santo Antonín deica despois meu corazón cando nos veremos mando. Ei, pois sí que estiveches con papá. Agora sí que podo confiar en ti. Vouche contar un segredo. Os animais do bosque están tristes porque a gran árbore está enferma. Se non mellora, acabarán marchando todos. Pero escoitei que a música pode curala. Vale, irei para a casa. Pero por favor, si ves a Canciño por aí, cántalle a canción para que che veña detrás e tráemo. Por certo, se volves xunto ao meu pai, seguro que che dá algún agasallo por atoparme. Eu teño un canciño e você ten dous. Regalaivos amores, Santo Antonín deica despois meu corazón cando nos veremos mando rei que nos presentemos miña nai. Eu teño un canciño e você ten tres. Que se veu do monte Santo Antón e deixou a res. Meu corazón cando nos veremos mando rei que nos presentemos miña nai. Bo día, Xela, que tal por Oseira? Boa, resulta que unha das labradoras díxome se tiñas algo da colleita que che sobrase, que están pasando fame xa que o millo que plantaron está podrecendo. Anda, toma. Lévalle isto e toma algún carto por se che fai falla. Espero que vos esteades a portar ben por Oseira. Xa falarei con Xana a ver que tal. Ola, deume isto meu pai para ti. Oe, moitísimas gracias. Toma, aquí tes o que che prometín. A ver se podemos conseguir que sande a árbore, senón isto vaise complicar moito. E mentres, a cantar, que é o noso. Miña fociña corta por este panciño raro que para ganar a vida. Así que ti es a filla de Xidro. Que sorte tes. Nesa granxa tan grande, seguro que alí tedes unha boa reserva de alimentos. Din que co da árbore podemos quedar pronto sen comida. Que a miña vai acabada. Miña fociña corta por este panciño raro que para ganar a Por favor, se atopas a Canciño, tráemo. Non sabes o que vos agradezo que trouxerades de novo a Tami. Tomade, isto é para vos. Temos que centrarnos en sandar a árbore se queremos que Canciño volva. Eu teño un canciño e você ten dous. Regalaivos amores Santo Antón deica despois. Meu corazón cando nos veremos, mando o rei que nos presentemos, miña nai. Eu teño un canciño. Vou descansar un pouco para seguir máis tarde.